contaba con que Alba diera un repaso tan exhaustivo, a obra de Xesús, de seu pai. Eu viña, teña preparado unha especie de lectura, de interpretación do seu traballo. Espero non repetir moitas das cousas que dixo ela. Ben, atopámonos aquí outra vez desde o día 20 de abril que inauguramos esta exposición. E, sen dúbida, este foi o tema e a cuestión preferente no último ano. Un ano de traballo que deu lugar, por unha banda, a esta mostra, esta cálida mostra que hoxe se clausura, e pola outra, a excelente monografía que tenta recuperar a figura e a obra pouco coñecida aquí, ou pouco esquecida, do Valmiñor de Xesús Barral. Hoxe, a nosa pretensión non é pechar un círculo, senón abrilo, pois o noso desexo é que esta homenaxe inaugure un crecente proceso de recuperación e recoñecemento. Tan afeitos estamos a ver pasar e suceder as cousas dun xeito acelerado que asumimos con grande naturalidade os profundos cambios políticos, sociais e tamén estéticos, por suposto, que España sufriu nos últimos 30 ou 40 anos. Realmente só nos damos conta da profundidade deses cambios cando ollamos bellas imaxes de televisión en branco e negro, bellos telexornais ou fotografías que nos agasallan coa nostalgia. Así tamén, dun xeito lento, solapado e paralelo, os cambios chegan sen darnos conta a nosa mirada, a nosa sensibilidade para con esa actividade que, a falta dun termo mellor, chamamos arte. Porque toda arte, no fondo, unha sorte de documental, un documento dos tempos, pois consiste na construcción dunhas imaxes, dunhas linguaxes que representan ou reflicten esas sucesivas e sutis transformacións das que falamos. Esta é unha das razóns polas que non é doado falar agora, desde o noso tempo, do traballo realizado por Xesús Valverde, pois non podemos imaginar nin deberíamos esquecer o complexo e difícil contexto no que Xesús Valverde iniciou a súa andaina creativa e persoal alá por os anos 50. Como ben apunta Antón Castro na súa colaboración neste monográfico que hoxe presentamos, Xesús tivo que atopar o seu camiño recitando por unha banda os edulcorados tópicos regionalistas, os coros e danzas, e pola outra, loitando contra unha figuración conservadora, simple e pouco ambiciosa, que se presentaba como unha representación dunha realidade que sabemos irrepresentable. Para acadar isto, Xesús partiu dunha excelente formación nas disciplinas e prácticas tradicionais da escultura, un gran oficio que non dos artistas menos inclinados á reflexión e posiblemente con menor talento, produce quizáis uns resultados máis espectaculares e habilidosos, máis en a profundidade, a sensibilidade e a riqueza coa que Xesús se achega a materia. Tivo tamén neses anos grises a posibilidade fundamental de viaxar por unha Europa que en todos os aspectos só podía ofrecerlle unhas referencias, modelos, pensamentos, ideas ou reflexións máis avanzadas. O coñecemento e a relación con os modos e tradicións vinculados ás vangardas históricas rematou sendo un alimento vital e imprescindible para un temperamento curioso e ávido, para un ollo e unha mente abertas. Sen deixar de mirar desguellos logros da tradición máis formalista e xeométrica, que ancorada nos cubismos e constructivismos de principios do século XX definían gran parte dos intentos da renovación positivista da plástica europea, Xesús decantouse por unha escultura orgánica que tenta ir máis alá da realidade. Superar o mundo visible. Unha obra que, por unha banda, permitíalle manifestar a súa boa relación e confianza cos medios e materiais tradicionais, a pedra, o bronce, e pola outra, tomar a figura humana como excusa para incorporar pouco a pouco todo tipo de innovacións abstractas e formais. Unha obra que integra todo tipo de influencias e referencias neofigurativas, Alba Sá comentou algunhas delas. Unhas referencias que naquel intre en Europa pretendían centrarse nun ser humano angustiado que espertaba pouco a pouco do pesadelo da gran matanza. Un ser humano que tentaba enfrontarse ao absurdo da súa existencia, construindo un mundo novo sobre as ruínas do vello.
atopámonos realmente diante dunha sorte de espírito da época. Un espírito que produce o existencialismo sartriano, o teatro do absurdo. Por outra banda, está a patriarcal presencia de Henry Moore, que en 1948 gaña o primeiro premio internacional de escultura na Bienal de Venecia, e é unha referencia imprescindible naquel momento na arte europea. Esa influencia é tan fundamental para o xoven escultor, o novo escultor, como a admiración que lle produce o traballo de Giacometti tamén. Estas e outras son algunas das súas influencias e referencias, mas Xesús posúe o talento necesario para reinterpretarlas e renovalas, pois baixo a excusa desa falsa oposición entre figuración e abstracción, vai desenvolvendo unha personalísima obra que acada a súa plenitude e madurez nos anos 60 e 70. Esta é unha obra que, tras unha apariencia figurativa, rompe realmente coa suxeición á realidade e reforza o aspecto expresivo e material. Nunha clara e decidida simplificación de signos, incorpora e acentúa os aspectos máis abstractos e plásticos. Estructura, tensión, equilibrio e, por riba de todo, o baleiro. A súa exaltación como espazo activo e significativo. Un baleiro metafórico e evocador. Dicía o gran escultor vasco Jorge Oteiza, o baleiro non se enche nin se pinta, pénsase. Despois dunha dura aprendizaxe, un remata por darse conta de que o baleiro, sexa un espazo en branco, un oco ou un silencio, é condición indispensable para a creación e estruturación dunha obra. Non existe unha linguaxe ata que o baleiro se integra nela, ata que confire un sentido á forma, complementándose con ela. Miguel Anxo, o escultor e artista renacentista, afirmaba que a obra atópase enteira no interior do bloque de mármore, polo que ao escultor só lle queda quitar o que sobra. Esa mesma idea, unha idea de base ou de fondo animista, na que a obra semella a pesar no mesmo material, pasa ao modelado e entra, tamén da colaxe, da construción, da asamblaxe ou do seto topado, pola porta grande da escultura do século XX. O material segue a latesar en cada retallo, en cada resto recuperado e sacado de contexto, descubríndonos unha turbadora poética en cada un dos materiais de refugallo que o azar sitúa diante dos nosos olhos. A escultura podes entender agora como o feito de escoller e illar o xa existente, mostrarse como construcción, como posibilidade de facer algo novo onde antes só había liso. Este proceso é o que leva a cabo Xesús na derradeira década da súa vida. Personalmente, eu sinto unha especial empatía e afinidade por esta nova liña de traballo que Xesús inicia nos anos 80 e da que temos nesta exposición que se clausura hoxe tres boas mostras. Aínda que aparentemente o cambio semella radical e arriscado, podemos entendelo como unha prolongación lógica e coherente da súa obra anterior. Este é o tema do excelente artigo que Manuela Sevilla publica nesta monografía. Nestes novos traballos, Xesús resalta e acentúa os verdadeiros problemas plásticos da escultura que él xa coñece, pois levos modelando toda a súa vida, en toda a súa obra anterior. Problemas estruturais, temporais e, sobre todo, espaciais. Porque a verdade é que no consulto da súa obra, e isto notas especialmente na súa madurez, Xesús Valverde valora máis o aspecto expresivo que o representativo, que só lle interesa como excusa, como punto de partida, como fío conductor. O cambio que se produce nos anos 80 só supón rexeitar esta excusa e enfrontarse dun xeito directo aos devanditos problemas. Outro aspecto moi importante do traballo de Xesús que desexo salientar é o que corresponde á súa obra pública, á súa escultura urbana. Non todos os escultores se senten cómodos nesta faceta, e non sempre os seus resultados están á altura do nome e fama do autor. A escultura pública ten unhas exixencias que non ten a obra máis privada, sexa cal sexa o tamaño ou a escala. A obra pública ten que estar feita de acordo co lugar o que vai destinada. Debe responder a unhas necesidades de elegancia, presenza, proporción e escala que lle propón o espazo que a vai acoller. Debe obedecer e rexerse por uns parámetros urbanos. Porque a función da escultura pública é ser realmente interpretada como un fito urbano, como unha referencia, mesmo como un edificio singular, un
parque, un río ou unha ponte. Neste eido, Xesús deixou unhas mostras excelentes desa sensibilidade especial que só algúns escultores teñen para intervir nun contexto público. Mesmo aquí, perto en Vigo, das tres que teñen colocadas, penso en dúas famosas obras que coñezo, ambas as dúas de 1989, que responden a eses parámetros de elegancia, sinxeleza, presenza e monumentalidade que, na miña opinión, require unha obra urbana. Refírome á homenaxe da muller viguesa, un majestuoso bronce colocado nos arreis de Montero Ríos que vimos aquí en construcción, en proceso, e, por outra banda, a excelente construcción en pedra para o Instituto Rosais Endeis. Estes logros no conxunto do Estado enfatizan negativamente o feito de non contar con unha escultura pública de Xesús Valverde no Valmiñón. Podería ser un xeito de rescatalo, de que non fose esquecido. Outra maneira de homenaxealo. Atopamos continuamente na procura de fitos e referencias nas novas estructuras, espazos e viais que sobren como froito do desenvolvemento. Sería o momento de pensar na posibilidade de colocar unha escultura de Xesús, unha peza que sempre vai nos garantir, e o repito unha vez máis, elegancia e presencia. Non é este o lugar, nin o momento, para falar sobre os artefactos que atopamos día a día nos cruces e rotondas desta comarca. Mas penso que é necesario, eu diría imprescindible, un amplo debate sobre a cuestión, nuns tempos nos que o novo e anodino espazo urbano só pode ofrecernos unha lacerante e triste despersonalización. Nada máis. Aquí estamos pechando un proxecto de longo percorrido, pois fai anos que no IEN decidimos recuperar a figura e a obra de Xesús Valverde. Un proxecto que, co firme apoio e a xenerosidade da familia, tomou velocidade, confianza e seguridade no último ano. Na espera da retrospectiva ampla, valente e decidida que este país lle debe, agardamos con curiosidade e interese que esta íntima exposición e a publicación desta monografía por parte do IEN supoñan un punto de partida para un recoñecemento máis amplo, que inclúa unha axeitada recuperación e catalogación da súa obra, a obra deste excelente artista que foi Xesús Valverde. Moitas gracias. E quero ser breve, porque despois destes discursos tan longos, pode haberse de oídos, ben, porque por a última intervención que tuve aquí, fixero que non se moía, e agora vou a ver se, por lo menos, chego a vos. Eu penso que cando se inaugurou esta mostra da obra do meu irmán Xesús, decíamos que era un día de grande satisfacción para mí. Hoxe, esa satisfacción é maior se cabe. Pois vexo que a cesión da obra de Xesús, ou a maior parte dela feita no seu derradeiro rato, e que nunca fora amosada, aportada polos seus fillos para esta mostra, e en especial o esforzo de Alba, e do IEN acadou un éxito salestable. E non para min, e non para aí a miña delicia, pois co patrocinio do Concello de Vigán, que honra así a un veciño de reconocida valía artística, o IEN dedícalle a terceira revista especial que recolle artigos de notables estudiosos das artes como Manuela Sevilla, Antón Castro ou Nuri Urbano, de escultores, compañeros e amigos como Venancio Moral e Fernando Casás, e colaboradores de Inén Mofino, Lorenzo ou familiares como a súa filla Alba e eu mesmo, que é un fermoso e imperecedoiro recordo da súa memoria. Tamén daquela decíamos que tiña a esperanza de que o Valmiñor enriquecese o relato urbano unha obra de Xesús, que era e foi do Valmiñor.
que ben poidera ser aquela que pensou e que fino deixa reflectida nas páxinas da revista ou calquera outra dando testemunho da súa arte. Agradecemos a todos os que visitaches esta mostra ou os que nos acompañades neste acto de peche a atención da vosa presencia. E acabo porque os discursos xa foron longos e eu verdadeiramente ni sou experto na arte, o que si son é un fiel compañeiro, amigo, dun recordo para meu irmão.